En Ribeira comenzaron as obras para ampliar a rede de saneamento e pavimentación no lugar de Frións, na parroquia de Carreira. O Concello de Ribeira vende de iniciar a actuación dirixida a ampliar a rede de saneamento e mellora da pavimentación no lugar de Frións, na parroquia de Carreira. Operarios da empresa Alconte Galicia SL son os encargados de realizar as obras que comportan un investimento de 36.179 euros están incluídas no post adicional da Deputación. A área onde se traballa a carece da rede de saneamento, razón pola cal se instalará unha tubase de 390 metros de longo a través da que se conducirán as augas residuais ata o punto máis baixo do trazado, ali conectará coa rede municipal. Tamén se instalarán 12 pozos de resistro. En canto aos pavimentos, vais aglomerar a todo ancho da calzada na zona en cuestión, ademais de repoñela beira a beira rúa afectada. O prazo de execución é de dous meses.